Rafa, está a piques de entrar Nuria, esa borrasca que vai traer moito aparello eléctrico, moita treboada, e ti, como experto no mundo da electricidade, que consellos nos podes dar ante estas treboadas? Recomendaría algo moi importante, que é que a xente estea informada. Hoxe en día temos medios, a través, pois, incluso de información meteorológica, as alertas que tamén ten aquí a Xunta de Galicia, etc. Se estamos fora en toda casa ou que sea, pois, se temos unha linterna na casa, comprobaremos que teñamos aí batería, para se temos que utilizala. Imaginémonos xa que estamos fora, por exemplo, cal é a primeira norma básica que debemos evitar? Non estar en zonas onde haxa, pois, moita cantidad de agua, porque, bueno, a agua é un conductor de electricidade, entonces sempre vai a provocar que se temos aí unha descarga, pois nós estamos moi expostos, somos un blanco perfecto, non? E despois, pois, por outro lado, o tema dos temas metálicos, como pode ser esta farola, unha torre ou outro tipo de estrutura que teña unha altura considerable, pois ao final son elementos que non cabe dúda que atraen esas descargas. En España temos unha normativa que obliga a certos edificios, dependendo da súa altura, constitución, forma, etc., a que teñan instalado un pararrayos. E aquel edificio ten un pararrayos. Aquilo que se ve ali arriba é un pararrayos. Aquela barrita é un sistema que o que fai é atrae a descarga eléctrica e mete á terra, provocando que dentro non teñamos, digamos, ningún daño material nin personal. Rafa, está chovendo e nos imos co paraugas aberto. Tamén isto non está nada recomendado, non? Este paraguas, por exemplo, non teríamos moito risco con el porque é un paraguas de fibra. Entonces, esa estrutura, eu non sei se realmente está tan demostrado que sea tan peligroso, pero sí que é verdad que vai máis alto que nós, que ten unha estrutura metálica, que está mollado, e todos esos, digamos, esos factores poden influir en que realmente pois podamos ter un problema con eso, non? Resumindo, quédanos claro que os nosos peores inimigos durante unha treboada son a auga e o metal. Pero cales son os nosos aliados? Imos ver. No principio buscamos un refuxio, e ese refuxio pode ser prácticamente, na maior parte dos casos, será unha vivenda, e se estamos nunha zona urbana, pois nos podría valer estes soportales. Tamén valdría montarse dentro dun vehículo, e o que sí que non é boa idea é montar nunha moto, nunha bici, nun tractor sin cabina, etc. non? E no caso de estar nunha vivenda, lonxe de portas e fiestras por o peligro dos cristais. Polo peligro dos cristais, é dicir, se nun momento dado na zona cae algún rayo ou que sea, pode provocar que eses cristales se rompan, e se estamos moi cerca, pois podemos ter unhas feridas, uns cortes ou o que sea.